Adiante coa intervención de Rubén Aramburu Molet. Moi bo día. Bueno, eu son o cura que está aquí, xunto ao pastor e o irmán. Sabedes o que máis agarda a xente cando escoita un cura? Que sea breve. Vou non intentar. Quería, por unha parte, decir, eu estou un pouco sorprendido de que o arzobispado pensara en min para estar aquí, porque é a primeira vez que eu represento, que me acordo na miña vida, o arzobispado, porque eu estaba máis ben, estou noutro sector máis crítico, pero, bueno, hai que asumir as cargas que caen. Eu quería comenzar por darlle un pouco de humor. Ante a morte sempre houve ese recurso de reaccionar desde o humor, non? Ten moi ben estudiado Marcial Gondar. Recordo que sempre utilizo esta historia cando estou en algo sobre o galego e a Igrexa. Algo que escribiu Carlos Casares, que foi presidente desta ilustre casa, no libro do Padre Sarmiento, conta unha historia simpaticísima. Conta a historia dunha rapaciña dunha aldea preto de Santiago que se achega á vila, sería un día de feira seguramente, e aproveita para confesar, para irse confesar os pecados. Non sei se sería aquí na catedral, porque o Padre Sarmiento di que había moitos curas que el chamaba truchos, que só falaban en castelán, e confesaban en castelán. Entón, esta mociña foi ao confesionario e confesouse de que gustaballe moito trebellar cos homes. Claro, o cura que non sabía galego entendeu que lle gustaba traballar cos homes. Entón contestoulle: moi ben, miña filla, trebelle canto queira, menos os domingos e festas de guardar, que non se pode trebellar. Bueno, isto é polo tema o fondo que ten, non da importancia da lingua e de achegarnos. Hai unha frase de Nelson Mandela que a mí impresionou moito, seguramente a coñecedes, que di cando unha mensaxe se dá nunha lingua que se entende, a mensaxe chega á cabeza. Pero cando a mensaxe vai na propia lingua, a mensaxe chega ao corazón. Verdad? E falando, sobre todo, deste nivel de momentos tan delicados, eu que vivo, teño unha igrexa, unha das iglesias que teño 12, non teño máis, pero teño a sorte de ter algunha lápida en galego do século XIV. Antes falabades das lápidas. E, por certo, que hai un cemiterio en Galicia que eu penso que é o máis galeguizado de todos, que non sei se coñecedes, o de Aguiño Carreira. Aí durante 40 anos hubo un crego galeguista comprometido, e el mesmo se dedicaba a facer os deseños das chapas coa tipografía de Caleta de Castelao, e con moitos debuxos tomados das cruces da Galiza, de Castelao. E o cemiterio está casi todo en galego, casi todo. E aparte, bueno, non sei, creo que non se comparte agora, posiblemente, cos evangélicos de Carreira e de Castiñeiras, bueno, e de Ribella. Vale a pena velo, porque aparte son uns diseños curiosos, feitos polo propio cura. Ben, con respecto a como afrontamos nos as exequias, o tema da lingua, bueno, supoño que se falaría antes de algo. Aí teño que confesar que hai un retroceso. Hai un paradoxo, canto máis estamos na época que máis material temos, material impreso. Estaba contando aquí que de todas as edicións de libros litúrxicos que se fixeron nas dioceses de Galiza, 10 están destinados ou relacionados coas exequias. Pero nos atopamos o paradoxo seguinte: hasta aí pouco tiñamos un clero nativo, maiormente procedente do mundo rural, que se expresaba en galego, a maior parte, non a mellor na liturxia, pero sí a relación cos veciños, a relación ca xente era en galego, porque era a lingua nai que falaban, e entre eles. Ora, houve un cambio. É dicir, o clero que está vendo agora, o clero novo, por chamarlo así, os máis mozos, veñen xa do mundo urbano a maior parte,
e non son galego-falantes, a maioría. Isto é tremendo, é un hándicap, non? Porque non teñen esa sensibilidade. Eu onte estive nunha reunión con 8 curas novos destes, estaba o arcebispo, e os únicos que falábamos galego éramos o arcebispo, máis eu. O resto se expresa. E non teñen xa esa sensibilidade de ponerse coa xente, de celebrar. Si lles piden que celebren en galego, pois celebran, pero hai tamén a realidade dos curas que están chegando de outras, non sei se falastes algo desto, de outros países, non? Hai moitos curas que veñen de África, de Venezuela, sobre todo, de Colombia. Hai algúns chilenos, uruguayos, que se están integrando aquí. Claro, é moi complicado que entendan o tema da lingua e que se involucren, porque, en principio, non lles parece necesario. Comentábame un compañeiro que está de profesor en Coruña, Xoi Blanco, outro día, que está levando un grupo de integración de inmigrantes para que se podan integrar na escola. Dice que era tremendamente difícil que os do mundo latino se interesaran pola lingua. O sea, nin de broma. Bueno, pois ese, digamos, é un hándicap grande que temos. É dicir, esa paradoxa, non? O paradoxo que canto máis material, canto máis medios temos, pois agora parece que menos se interesa, menos se empregan. Hubo toda unha xeneración de curas moi interesante, non só aquí na diocese de Santiago, sino de todas as dioceses de Galiza, que sí se implicaron moitísimo, crearon cantidade, antes de que apareceran os libros oficiales, apareceron cantidad de materiais elaborados por equipos, por grupos. É unha... tamén a traducción simultánea como editori. Pero fixadevos, o misal romano en galego aparece no ano 1987, 25 anos despois de que no Concilio Vaticano II se impulsara o emprego das linguas vernáculas. Os leccionarios son uns tomos onde está contida toda a escritura que se lee nas misas ou nas liturxias, son, creo que deben ser uns 12 tomos, aparecen oficialmente impresos e encuadernados no 94, ainda que había outros que se andaban movendo por aí, pero é que son moitísimos anos, é unha cousa lentísima, lentísima. Entre mentres, foron morrendo moitos dos curas que se implicaban nesta historia. Bueno, si hai un eido que a mellor tamén se falou antes, que curiosamente o que máis foi introducíndose que foi o da música, nos funerais e nos enterros. É prácticamente normal que vayas a calquer enterro de calquer parroquia e hai o organista que toca, pois moitos dos temas son en galego. Creo que foi a cousa que máis foi entrando. E despois, xa vos digo, se acabo con isto, que a reducción é impresionante, non? Pensade só na vila da Coruña, onde son eu, que prácticamente ese día creo que hai 2 parroquias que teñen unha misa en galego. Unha misa en galego, non? En toda a semana. E os enterros vai a depender de se a familia o pide. Ao menos, no meu caso, non, porque teño toda a liturxia en galego, toda, non? Facemos toda a liturxia en galego. Pero, claro, noutras parroquias, pois depende da petición da familia. E é así.